A violencia de xénero constitúe un grave atentado directo e inmediato contra a dignidade, os dereitos individuais, a calidade de vida e a saúde física e mental das mulleres. É a manifestación máis extrema das desigualdades de xénero e, polo tanto, un obstáculo para o desenvolvemento dunha sociedade democrática. A loita contra a violencia machista debe ser unha prioridade institucional e política para a administración de todos os niveis de goberno, polo que é preciso un consenso institucional, político e social, así como a coordinación entre as diferentes administracións con competencia na materia. Só no que vai de ano foron asesinadas en España máis de 50 mulleres. Unha situación insostible para calquera sociedade que se considere democrática, pois estamos a falar do máis elementar dos dereitos humanos, o dereito á vida. Nos últimos tempos fomos avanzando na visibilización de algunhas violencias machistas, grazas ao traballo de mobilización e concienciación dos diferentes movementos de mulleres. Porén, temos que seguir avanzando e non podemos caer na falsa imaxe de que xa é suficiente. É preciso reparar todo tipo de violencias, desde a máis extrema que pon en perigo a vida e a saúde da muller ata outras, como a económica que sofren as mulleres por ter as peores tasas de desemprego e precariedade, padecer a desigualdade salarial ou ocupar a maioría dos postos non asalariados. A pesar de levar anos legislando a favor da igualdade de xénero, consideramos que os esforzos non son suficientes. Ademais de recoñecer as graves fendas existentes, compra tallar as causas. Dende Becerrea queremos expresar con firmeza non só o noso rexeitamento das violencias que sofren as mulleres polo mero feito de serlo, senón tamén dar conta de que é algo que nos compromete a todos e todas, homes e mulleres, nenos e nenas. Hoxe, desde aquí, queremos reiterar o noso compromiso para loitar pola erradicación das violencias contra as mulleres, amosando, ademais, o noso firme rexeitamento de quen as exerce e da complicidade de quen as silencia. Sair correndo, que é unha canción que escribiu Eva Amaral, de Amaral, para intentar axudar a unha amiga súa que está pasando por unha situación de violencia de xénero. E ímola cantar traducida ao galego, Sair correndo.
cabe mencionar nunha data como hoxe que, a pesar de ser o Día contra a Violencia de Xénero, días como hoxe hai asasinatos aínda así de mulleres. Hoxe, esta madrugada, ás 4 da mañá, foi asesinada unha muller de 26 anos en Tenerife por a súa parexa de 29 anos. No que levamos deste ano, levamos 53 mulleres asasinadas polas súas parexas ou exparexas e 43 nenos que quedaron orfos. Isto non pode seguir así, loitemos para cambiarlo.